Artur e Clementina. Un bonito día de primavera, Arturo e Clementina, dúas tartarugas rosadas, noviñas e fermosas, coñecéronse á beira dun lago e decidiron casar aquela mesma tarde. Clementina, alegre e despreocupada, facía moitos plans para a súa vida en común mentres paseaban pola beira e pescaban algunha cousiña para cear. Clementina dicía: xa verás o felices que habemos ser. Imos viaxar, descubrir novos lagos, coñecer outras tartarugas, pescar peixes distintos e encontrar outras plantas e flores nas beiras. Vai ser unha vida maravillosa. Mesmo habemos ir ao estranxeiro. Sabes o que? Sempre soñei con ver Venecia. Arturo sorría e dicíalle que sí. Os homes son iguais que as mulleres. Pero os días eran sempre iguais á beira do lago. Arturo decidira que ia ir pescar el só, para Clementina poder descansar. Volvía a hora de cear con cágados e caracois e preguntáballe a Clementina: «Como estás, queridinha? Pasaches ben o día?» E Clementina suspiraba: «Aburrínme moito. Aquí todo o día soa e a agardar por ti». «Que te aburriches?» berraba Arturo indignado. «Que se aburriu, disque? Pois busca algo que facer. O mundo está cheo de ocupacións interesantes. Só os parvos se aburren». A Clementina dáballe vergoña ser tan parva, pero aburríase igual e non tiña nada que facer. As mulleres poden lograr as cousas igual que os homes. Un día, cando chegou Arturo, Clementina díxolle: «A min gustaríame ter unha frauta. Aprendería a tocala, inventaría cantigas bonitas e así habíame distraer coa música». Mas a Arturo aquela idea pareceulle absurda. «Que vas tocar ti a frauta? Estou seguro de que non vas a ser capaz. Coñézote moi ben. Nin sequera distingues as notas. E ademais desafinas». Clementina non podía máis co seu caparazón. Aquela mesma noite, Arturo apareceu cun bonito gramófono que atou ben atado en riba da casa de Clementina, dicíndolle: «Así non o perderás, como és tan despistada». Clementina deulle as grazas, mas antes de adormecer preguntouse por que tiña que cargar con aquel gramófono tan pesado no canto dunha frauta lixeira. E se sería certo que ela era moi despistada e incapaz de aprender as notas. Mas despois, con algo de vergonza, acabou aceptando que sí, que debía de ser certo o que dicía Arturo, porque ele era moi intelixente. Suspirou resignada e adormeceu. Cando a xente nos fala, hai que escoitala e respeitala. E tamén hai que respeitala e escoitala cando nos dio os seus sentimentos. Clementina estivo uns días escoitando o gramófono, pero ao cabo cansou. Así e todo, como era un aparello bonito e delicado, a tartaruga entretívose limpando e lustrando. Ao pouco tempo empezou a aburrirse outra vez. Un sol por, mentres observaban as estrelas sobre o mesmo lago de sempre, Clementina dixo: «Arturo, ás veces, cando vexo estas flores tan fermosas e con estas cores tan sorprendentes, emocionome moito. Gustaríame ter unha caixa de pinturas para as poder pintar». Arturo ría a máis non poder. «Pero que che pasa agora? Outra idea ridícula. Non pensarás que és artista. Vai a parvada!» E seguiu a rir. As mulleres teñen dereito a facer o que queiran. Clementina pensou: «Vaya, volvín dicir unha parvada. De hoxe en diante hei ter máis coidado. Non vai a ser o demo que Arturo se farte de ter unha esposa tan burra». E esforzouse por falar o menos posible. Arturo axiña se deu conta e pensou para ele: «Que esposa tan aburrida teño. Non fala nunca, e cando fala, total, é só para dicir parvadas». Malia todo, sentíase un chisco culpable, e de alí a uns días presentouse cun paquete grande. «Mira, fun falar co meu amigo o pintor, e merqueille un cadro para ti, para que esteas contenta. Non dicías que che gustaba a arte? Pois vela aquí a tes. Ata ben o cadro, porque co despistada que és, seguro que ao final o perdes».
As mulleres teñen os mesmos dereitos que os homens. A carga de Clementina aumentaba pouco a pouco. Un día engadiúselle un floreiro de Murano. Non dixeras que che gustaba Venecia? Pois ala, ata o ben, non che vai a caer, porque sendo tan zoupona... Outro día apareceu cunha colección de pipas austríacas nunha vitrina. Despois cunha enciclopedia que fixo suspirar a Clementina. Ai, quen me dera saber ler polo menos. Mas chegou un momento en que houbo que lle engadir outro piso á casa de Clementina, porque xa acumulaba decenas de obxetos. Hai que escoitar as peticións e as opinións dos demais. Clementina, coa casa de 2 andares ao lombo, xa non se daba movido. Arturo levaba a comida, e isto facíao sentirse moi importante. «Que farías ti sen min?», decíalle el. «É certo», suspiraba Clementina, «que faría eu sen ti?» As parellas teñen que axudarse, apoiarse e coidarse. Pouco e pouco, a casa de 2 andares tamén quedou abarrotada. Mais para entón xa sabían resolvelo. Levantaron 3 pisos novos na casa de Clementina. Clementina, aínda que lle insultaba, non lle fixo caso, porque se deu de conta de que as mulleres poden facer o mesmo que os homes. Había xa moito tempo que a casa de Clementina se convertera nun rañaceus. Cando unha mañá de primavera decidiu... As persoas necesitan atención e respeto. Decidiu que a súa vida non podía continuar así. Saíu da casa ás agachadas e foi a dar unha voltiña. Foi fermoso, pero breve. Arturo volvería á hora do xantar e debería atopala na casa, a agardar por el, como sempre. Arturo le cargaba cosas a Clementina en su caparazón. Clementina se sentía muy mal porque Arturo le decía que todo lo que decía era una tontería. Clementina se fue porque Arturo la estaba maltratando. Mais o de dar unha voltiña converteuse en costume e Clementina estaba cada vez máis feliz coa súa nova vida. Arturo saber non sabía nada, pero algo notaba. E agora por que diaño rís? Sei que estás mal da chola ou que? Dicía. As persoas teñen que respectarse e quererse e non controlarse uns aos outros e sobre todo non machacar. Mais Clementina xa recibía os seus comentarios como a quen oe chover. Así que marchaba Arturo, ela saía de paseo. E el encontraba cada vez máis rara e a casa cada vez máis desordeada. Pero Clementina comezaba a ser feliz de verdade e as críticas de Arturo xa tanto lle tiñan. Este cuento nos enseña que no podemos menospreciar a las personas y que tenemos que apoyarlas en sus decisiones. E un día, ao regresar, Arturo atopou a casa baleira. As persoas necesitamos atención e respeto. Quedou estupefacto e indignado. E moitos anos despois, cando lles contaba a historia aos amigos, dicíalles: era unha ingrata de campeonato, aquela Clementina. Non lle faltaba de nada. 25 andares tiña a súa casa, chea de tesouros. Arturo insulta a Clementina e le trae cosas. Este es como una especie de acoso machista para que Clementina se siente inferior. As tartarugas viven moitísimos anos. Igual Clementina aínda anda a viaxar feliz polo mundo adiante, tocando a frauta, e tal vez pinte fermosos cadros de flores e plantas. As mulleres non somos invisibles e non dependemos dos homes. Importa a nosa opinión. Se algunha vez atopas unha tartaruga sen casa, proba a chamala: Clementina, Clementina. E se contesta, daquela saberás que en verdade é ela.